Ola a todos. Hai xa moitos meses en Alalá dedicamos un programa a un grupo de pandereteiros, de homes. O que si é certo que esta non é unha formación moi habitual dentro da música tradicional, pero esta noite queremos presentarvos a un grupo de mozotes, eles din que afincados na Coruña, aos que lles encanta facer bailar a xente a ritmo de pandeireta. O seu nome é Majúa. Contáronnos que era o nome que se utiliza en algunhas zonas de costa para referirse aos bancos de peixes azuis. Así que esta noite ímonos deixar guiar por estes peixes que viven na cidade, pero que sobreviven perfectamente en tabernas, foliadas e sedáns. Peixes que combinan a tradición ca vida urbana. Entre eles hai de todo: técnicos, estudiantes, licenciados, mecánicos, carpinteiros e ataparados. E hoxe vannos levar a través da súa Coruña. Eles queren que vexamos Coruña a través da vida nos barrios, o cual nos parece perfecto. Así que esta noite deixámonos levar polos peixes de Majúa. Din que lles gustan as cousas tranquilas. Perfecto, eles que nos marquen un ritmo, que nós estamos aquí. En el medio de la mare, un barco se balancea. Sempre é agradable vir a Coruña porque é unha cidade preciosa e porque sempre atopamos a xente sorprendente como os mozos de Majúa, coruñeses ata médula, novos, amantes da música tradicional e amigos de despregar todo o seu repertorio para armar festas por bares e tabernas, xo veredes. O mar tamén lles encanta, uns para sair a pescar e outros para facer deporte. Porque todos fan deporte, sexan de forza ou de técnica. Dominan a Coruña e o coruño, a pandeira e o pandeiro, a foliada e o serán. E cantando, bailando e repinicando, estes rapaces do xénero pandereteiro masculino séntense como peixes na auga, como peixes nunha majúa. O principal que ten Majúa é que lle gusta divertirse. O sea, facémolo porque nos gusta e porque nos divertimos facendo, non? E ao mesmo tempo queremos divertir aos demais. A maior parte dos días son de cantar. Bailar encántame, levo moitos anos, pero cantando con eles divírtome moito e paso moi ben. Fago halterofilia, fago fútbol e toco. Gran parte dos que estamos en Majúa somos eso, somos carne de bares, o sea, facer unha tocada nun bar con viño, unha cerveza e festa toda a noite. Moi gratificante ir cantar o que facían os nosos maiores, non? E seguir con esa tradición. Ainda que somos todos moi diferentes, todos os membros que compoñemos o grupo, andamos na mesma manada, andamos no mesmo gusto. ¡Veña, Moreno! ¡Ahora sí, caralho! Como quieres que te dé lo que no te puedo dar es la cinta de mi mandil, va por el mar a nadar. Ay, la, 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 ay, la, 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 ay, la, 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 ay, la, la, la. David Gironelli me cago con Dios. María, miña revolteadora, bótate la cama fora, onde de dormir ahora. Ay, la, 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 ay, la, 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 ay, la, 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 ay, la, la, la. Arre, paje de trijo valutado, que o valuto a novia, coa caniza do carro. Ay, la, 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 ay, la, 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 ay, la, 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 ay, la, la, la. La despedida voy dando, que tan buena despedida, que la voy a dar cantando. Ay, la, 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 ay, la, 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 ay, la, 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 ay, la, la, la. É raro ser pandereteiro nunha cidade como Coruña? Non, ahora mismo non. Ahora xa non. Mismo non. Eu penso que agora a xente está acostumada xa a todo e que incluso lles gusta ver e escoitar os cantareiros. O feito de cantar homes permítevos, non sei, cantar de outra maneira, non, Martín? Sí, totalmente distinto. Eu tamén teño cantado algo con mulleres, ocasionalmente, e é distinto cantar con homes. E
Pero a mí me gusta facer de todo. A mí me gusta bailar, me gusta cantar, tocar a gaita e todo. Cal sería a diferencia, Tito, entre cantar con un grupo de mulleres e con un grupo de homes? Para que o entendamos todos. Claro, que o problema é empastar as voces, non? Sabemos que a voz masculina ten un timbre diferente da femenina, non? E entón sempre damos notas un poquinho máis altas e as mulleres es costa máis traballo cantar con nós. Nos, de feito, tocamos habitualmente con moitas mulleres. A nosa opción desde o principio foi reivindicar, lonxe dun ponto de partida machista, foi reivindicar un pouco a posición da voz masculina dentro do canto tradicional. E é certo que o mellor tamén o papel de cantar ca pandereta era máis femenino, non, Tito? Sí, correspondía máis ao universo da muller. Sí, antiguamente as que tocaban eran as mulleres maiores, non? Porque as novas tiñan que bailar para ligar. Para ligar, sí. Está clarísimo. De todas maneiras, os homes sempre cantaron, porque quenes cantaban os reices eran os homes, quenes cantaban nos carnavais eran os homes. O sea, que os homes cantaron sempre toda a súa vida, porque as mulleres poden cantar e os homes non. Nós tamén queremos reivindicar a nosa... o poder facelo, vaya. Sí. E sabemos facelo, queremos facelo e por eso facelo. Tito tivo así de claro desde pequeno. Traballa como mestre de música tradicional en varias asociacións e é o único de Majúa que vive da música. De feito, é el quen coordina os ensaios do grupo con dilixencia e certa disciplina, pero só a xusta é necesaria para que estes peixes saiban por onde nadan. No empieces a equivocarte, Si te quieres esconder, no empieces a equivocarte. Si te quieres esconder, no empieces a equivocarte. Me persono en este lado en la fiesta de tu madre. Ay, la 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 la, ay, la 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 la. Ay, la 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 la, ay, la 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 la. Os ensaios de Majúa a veces son divertidos e outras veces non son tan divertidos. Vaya. Cando nos vemos así presionados por algunha actuación, pois sempre os nervios están así un poquinho a flor de piel, non? Pero como en todas partes, digo eu. Vamos a cambiar de tema, Ti mira lo que faz. Non me quente de la repodeña, vamos. Se se meteu en xuízos. Que mal rollo. Mal rollo. Majúa o que ten moitas ganas de facer cousas. Queremos darlle a toda a xente que nos vexa, pois darlle esa sensación, non? De que o estamos pasando ben, que o que queremos é pasalo ben, e que os demais o pasen ben. A hora de recoller, porque vos sempre partides de pezas que recolledes vos. Sí, por suposto. Nos traballamos basicamente con material recuperado da nosa xente maior. E sobre as grabacións que facemos, pois pulimos material e todo o que subimos a unha tarima, como hoxe pola tarde, é tradicional e tentando reflectir o máis fielmente o que recolle. Necesitades facer algún tipo de adaptación polo feito de recoller de mulleres ou de homes? O que pasa, bueno, elas cantan nun determinado tono e nós o que facemos, en principio, é collelo nese tono e logo adaptalo a nosa voz. Algúnha vez vos dixeron que non lles gustaba? Algo que eu sepa, non? Non, digo a xente, non sei se despois lles levades a enseñar. Non, e de feito eu teño ido a sitios despois, a sitios onde recollín, cantar con elas esas mismas pezas e sin ningún problema, elas encantadas e nos máis, claro. Digo porque unha vez nalgún grupo que si temos visto de pandereteiras novas e o mellor algunha maior que lle di é que batedes moito na pandereta, ahora batedes moito na pandereta. Claro, é que hai que ter cuidado porque eso... Se ten moita costume a veces de exagerar as cousas, non? E hai que ter cuidado de saber, non? Controlar. Aquí a pandeireta hai que tocala deste xeito, máis suave, sin marcar tanto golpe. Noutros sitios hai que tocalo acentuando máis. E eu penso que eso tamén deberíamos de respetalo, non? E tratar de cantar esas cancións como facían as señoras, como se cantaban. Apartalo e apartalo, o viño tinto do branco, tamén a mí me apartaron de quen eu quería tanto. Ai, a la la, ai, a la la, ai, a la la, ai, a la la. Sola me parió mi madre, me parió en un carricoche, dejó la cara morena porque me parió de noche. Ai, a la la, ai, a la
non canto máis, agora non cantarei, que me levan o amor para o servicio do rei. Ai, alara, ai, alara, ai, alara, ai, alara. Cousa bonita. Para o servicio do rei, levan os millores mozos para enamorar as mozas que dan os máis moriñosos. Ai, alara, ai, alara, ai, alara, ai, alara. Veño que lle foi botada. O meu pai e o meu avó dibuixaban calquera dos dous fenomenalmente ben. A este sitio marcou a miña infancia de comezo a fin. Viñamos pescar, o meu irmão e máis eu, co meu pai. De feito, o meu pai aprendeu a nadar aí abaixo, en Punta Herminia. E había hortas que tiñan os paisanos. Para un mozo daquela neno urbanita como era eu, sen ningún tipo de ligazón ao que era o rural, era un pouco un mundo novo. Chegar e ver vacas ali ao lado da Torre de Hércules, burros, cabras, era demasiado. Eu son técnico en prevención de riscos laborais nunha asociación de comerciantes en Compostela. Agora estou suplindo tamén a unha baixa nun centro de ensino aquí na Coruña, como ordenanza para a Xunta. Cumpre vir de vez en cando tamén para camiñar, pasear e esquecer un pouco todo o que é o rebumbio da vida cotiá. Poderos contar como é iso de presentarse a unha plaza contra 3.000 persoas? Entrar no lugar no que se vai desenvolver a proba, que fago aquí, non? Todo o mundo está como a min, partimos todos do mesmo nivel, coas mesmas posibilidades. Pero ves tanta xente que te deprimes, va. Martiño, e ti que? Porque ti estudiaches químicas. Sí. Tampouco estás traballando... No, hai 2 meses que rematei de estudar un máster e estou buscando traballo. É pouco tempo por agora o que levo buscando, pero está a cousa bastante fastidiada, sí. A min tamén me está afectando a crise. E ser parado en crise, pero ainda. Menos mal que teño boas ocupacións aquí con estes rapaces e se fai máis ameno o tempo. E depois hai xente que di que a xente nova non quere traballar. Sí, non. Seguro que en o di non ten problema. Eu penso que a xente nova queremos traballar porque queremos poder ter algo, facer algo das nosas vidas, ou traballar é algo que aspiramos para medrar como persoas. Ostras, eu viña de pequeno aquí coa miña nai, máis coa miña avó Helena, sempre me mercaba unha boa bolsa de olivas. As olivas sempre me gustaron tamén, a miña avó sabía, levaba unhas olivas gordais destas e era unha delicia vir coa miña avó. A vida do barrio sempre me gustou. Eu lembro iso, a miña xeración igual é das últimas que puido facer vida do barrio en estado puro, de deixar a porta da casa aberta, xogar na rúa, sen ter que estar pendentes igual tanto de nós. A carniceira Mercedes pedinlle latas de pimentón. A miña nai mercalle a ela bastante. E des que lle dixo que eu andaba metido nisto da música tradicional e que ás veces precisábamos latas de pimentón, semana tamén aparece unha lata de pimentón na miña casa. Eu xa non sei onde metelas. Hai moitos espacios nunha cidade para poder desenvolver a música tradicional con normalidade. Xa non digo nin escenarios, senón levar a pandereta debaixo do brazo para divertirse. Eu penso que aquí na Coruña, por exemplo, sí. Igual desapareceron unha serie de locais dos que había abertos hai anos, pero aquí estamos nun local no que todos os días, de luns a domingo, hai só música tradicional. Aí se enfocades alá atrás da barra, hai pandeiretas para que calquera persoa que entre pola porta e lle apetece, colla a pandeireta ou a lata e bote unhas pezas aquí. Santa Isabel de Liñares, díxome que lle rezara, que María de
escamas dun peixe. Unha dime que te queira, outra dime que te deixe. Debajo del puente hai unha morena. Coruña ten aí como dúas caras, Ten a cara, non sei, dos cantóns María Pita, ten a cara dos barrios... Sí, eu penso que se pode definir. Eu creo que ves unha señora vestida, por exemplo, e podes saber se é da Sagrada Familia ou se é de Juan Flórez, solo como vai vestida. Eu é a miña teoría, Eu levo moitos anos aquí na Coruña. Eu, sí, mira, na Sagrada Familia, por exemplo, é moi difícil ver a unha señora con abrigo de pelo. E se o leva, é sintético. É así, porque son xente que queren ser como tal, pero que non poden, entonces se imita. O uniforme tradicional da Sagrada Familia dos homes é o chándal. Chándal e playero. A partir que vas baixando a Avenida Finisterra hacia a Plaza Pontevedra, xa máis pantalóns Dickens, que si los Levis, los Lois, xa tachines de marca. O pantalón por aquí abaixo enseñando o calzoncillo, pero por que se enseña? Pois porque é un Calvin Klein ou que sei, ou porque é unha cousa así... Que vos tamén levades marca, Olliño a piollo, repichoca. Isto é unha marca. Esta é a casa. Isto máis que unha marca é un símbolo, casi. E no vosso barrio, como é? Ai, o meu non, o meu é de chándal, eu son da Sagrada. Agora, puntualmente, estou vivindo no que serían os Castros, na barriada do Puntal, que estou vivindo ali ca miña moza e tal, e me mudei, aí fume para a beira do mar, deixei a montaña para ir a beira do mar, é moi bien, eu vexo que é así, tranquilillo, cousas normales. Aquí vive Rafa, non é Coruña cidade, pero casi. Esta ría do Burgo antes era zona de bos pescadores e de marisqueo, pero reconvertiuse, medraron os edificios e agora é o que se chama unha zona dormitorio. A Rafa gustaballe máis antes, aquel barrio onde os nenos xogaban e se magoaban en total liberdade. Estamos no Temple, que divide Culleredo de Cambre, e a toda a miña vida aquí. Me criei, viñen con 3 anos para aquí, ata ahora, hasta os 30. Todos os recordos son daqui, todos. Coller as bicis de pequenos, tirar para donde seña, éramos nenos, jodíamos unha perna, pois alá vai, pero que pasa? Para iso estaba curocromo, que se chamaban, e aire, todos untados de vermello, e veña, tira millas. Penso eso, que agora non se perdeu, non? Ese concepto de amistade, agora xogan a Play, a Nintendo, as maquinitas, e un contra outro, pero nin se miran, non? En que MP imos? MP5, creo. Eso sí que xa non sei, na telefonía non hai tanto, pero sí, MP5 me parece que van xa, non? E digo que estades en relación ti ca tecnoloxía punta, ti traballas de carpinteiro, o sea, contraste total, traballas coas mans, o cal debe ser un placer, bueno, para mí sería. Sí, home, máis me gustaría facer o que fixen realmente, que era ser en plan ebanistería, máis natural aínda, máis enxebre, incluso algo de talla, pero cando xurdía a necesidade de traballar, me dixeron moi clariñamente, en plan, mira, para tallista de ebanista hai 2 talleriños, 3 en Coruña, se esperas a que se jubile este tal, o sea, de borrollo, non? Sí. Esperas a que se jubile, o sea, pero hai que empezar a traballar. Entón, de montador, empezas montando cociñas, despois armarios, despois tarimas, despois o que faja falta. Entón, un traballa no que che pidan, no que faja falta. Enerxía non lle falta a este home. Un salario para a casa, xa está, o que sea. Fun libreiro, fun canguro, fun repartidor de publicidade. Pero que acaba de enterarse de que foches canguro. De canguro, é la. Quen patentou o huevo fly? O huevo fly patentei no para que os rapaces cenaran. Isto sí que é un... Que é huevo fly? Un huevo fly, vouche contar eu. Estos son cando os rapaces non queren cenar. Isto é unha receita. Isto é unha receita buenísima, Va. Na sartén que estea ben quentiña. Con un nada de aceite ou un chisquiño de manteiga. Se tira o ovo. A poder ser que sexan 2. Verás por qué? Porque as yemas, con el facemos un dibuixo como aquén que son os ollos. E que a clara estendémola e con anacos de queixo, con anacos de xamón, con anacos de chourizo, vas conformando unha figura, uns figurtos, uns miguiños do gato e tal. Ti nos probaches porque ti non er de huevos, pero rapaces, palles coño, entendes? Un neno de 5 ou 6 anos que non che quere cenar, que non che coñece de nada, en plan, e que en este tipo que me ven... Pois ti lle pasa un huevo fly, veo o gatiño aí, que tal, vamos a comer un ollo, vou a comer un tal, é bastante simpático. Se falamos das aficións xa, porque un dalle ao remo, o outro dalle á billarda, queredesme explicar como é posible iso da billarda? Que xoga a billarda? Non é posible, non, os dous. Os dous? Os dous, no mesmo equipo. Sí, no mesmo equipo, ademais. Creo que hai unha liga e todo. Hai unha liga,
Desde logo, algo terá a Villarda para vir a adestrar os domingos pola mañá, algunha vez con resaca, mesmo en días como este, con chuvia e todo. Así, claro, é lóxico que chegaran a quedar de segundos na Liga Galega de Villarda. Iso sí, aquel ano só había 3 equipos, pero, quedaron na metade da táboa. Non serán os Cristianos Ronaldos da Villarda, pero sacrificio e entrega póñenlle. Non faz eso na Liga, Lambón. Para calquer xogador de Villarda o máis grande é poder facer de un só golpe dende a arrancada ata a portería o ir a silbar, no? Canto máis largo lle dea, se un bo golpe é forte, pega como un silbido, no? Fai como unha música. E claro, ver avanzar isto polo aire rotando 40-50 metros e escoitar como un misil que vai hacia lá, ese é o soño de todos, no? O teu non valeu. Aquí, a manchiña, a manchiña. A manchiña, veña, vamos. Veña, a distancia é boa. Vente pa aquí, pai. Vente, vamos falar aquí. Quen é? Pois este é meu pai, é o noso ingeniero de Villarda. Están así me dicindo que quen é millor, ti ou eu, aquí xogando ya Villarda. Como estará a cousa? Millor serás ti. Millor son eu? Depende dos días. Ahora vamos presumir de trofeos. Eu gañei o primeiro aberto das letras que se fixo en Coruña, pero o ano seguinte gañou Noel. Nomes ten un lotazo, Villarda, Estornela, Cachiza, Pincha, dependendo da zona onde tal, teñenlle un nome. Xoga tanto un neno contra un vello, como contra unha moza, non hai nin límite de idade, nin límite de nada. Como é habitual, despois de botar unha ronda, despois de haber feito exercicio físico, nada mellor que tomar un cacharro. E como neste caso o perdedor fun eu, pois tócame pajar a ronda. Non se vai ganar sempre, os profesionales tamén erramos. Veña, bailadores, y arriba, morena, arriba, que más arriba estoy yo. moi fortachón, depende se entrenas moi diariamente, depende o que fagas. Ter 14 anos e ser o máis novo do grupo non implica ser o menos forte. Ni levantar varias repeticións de 50 kilos significa que un non teña sensibilidade. Con esa cara de malote que rebata, Cristian practica sen sabelo as ensinanzas dos filósofos da Grecia clásica e cultiva con virtude natural o talento físico e o musical. É un deporte que me gusta, sempre tes un reto aí, sempre tes alguén que fai máis ou menos como a ti, lle queres gañar, e entón che gusta. Se colle a barra, e se leva hasta aquí, e se leva directa. E logo hai dous tempos que levar a barra hasta aquí, e logo facer o jerk.
cando estás aprendendo se fai un pouco aburrido, pero cando xa empezas a facer kilos, pois xe empeza a gustar máis ese deporte. Se levantas así ao tolo, pois eso, te estropeas a espalda e as muñecas e todo. Primeiro tens que ter unha boa técnica e unha vez que a tes, vas facendo hasta que ti ves que con esos kilos non che pesa, entón che pon máis e así. A mí o que me gusta é o tema de tocar a pandeireta e cantar, é o que máis me gusta do folclore. Pois meu irmán se meteu nun grupo a bailar e me dixo que tamén había grupo de pandeireteiros que fose probar. Probei, me gustou e, bueno, aquí estou. Pois estamos aquí na Rúa Galera da Coruña, ao lado desta zona, na zona dos viños, e nada, imos botar unhas peciñas e uns bailes ata que nos boten. As pandeiretas sempre van con nos. Como sempre vamos acompañados ou da moza, irmás e demais compañeiras, que se lles dá por bailar, pois sempre acaban montando festas a algún lado. Eu a miña moza liguei ca pandereta. Ela estaba soiña ali bailando no recuncho e acerqueime a ela. Queres bailar? Pois bailamos. Ti chegas a calquer bar da cidade de tantos que hai e todo é sales de festa, tal e cual, e todo é música comercial, música tal, acabas bailando, se fai falta hasta riguitón. A quen lle gusta a música fai de todo, non? Pero, claro, que chegas a un bar e que podes escoitar a música que realmente che encha. Pois agora estamos na Cova Céltica, un lugar mítico dos poucos bares en Coruña onde se pode disfrutar do que pode ser a música folk ou a música tradicional. Sempre se comeza con un pouco de timidez, pero o ir en bandada, en Majúa, como vamos, pois non hai problema, nos arropamos entre todos. Pero cando a xente do bar empeza pois a aplaudir despois do remate dunha canción, algún incluso se levanta e, aínda que non sepa, se pon a bailar ou a imitar pasos de baile ou tal, eso é moi emocionante. Entón, claro, surxe unha complicidade para algún deixa de tocar, se pon a bailar con eles ou o que sea, en plan, a base é facer festa. Como son as festas de Majúa, Xa vexo que boas. Son boas, sí. Sí, non, a verdade é que somos todos moi colegas e eso é bo do grupo, claro, as festas que facemos, sí. Agora queredes incorporar, ou ir por aí, gaita tamén, non? Ir incorporando gaita, facer unha charanga. Sí, hai que intentar esa volta, por enriquecernos a nos mesmos, non? Por saber máis cousas. De feito, da percusión empezou co tema pandereta. Pero pouco xa viñeron as pandeiras grandes, despois xa a lata de pimentón, despois a botella de anís, as cuchas, a tixola, toda canta cousa, o sacho, toda canta cousa pode caer aí. E canto máis o podamos enriquecer por aí, gusta de aprender. E o da charanga apetece, Rafa? Sí, claro. Sí, é o que di Sergio, non? É unha forma eso de enriquecernos, de non estar solo co tema de percusión e voz, o poder ir un pouco máis... Claro, que ter variedade no grupo tamén. ¡Ay, rubia! ¡Ay, de los 9 lugares de la rodeada para mocitos y mozas, balota lleva la gala! ¡Ay, cómo te luces! El del baril de balota es el que lleva la gala. Mira que hilera de motos y derechos como vino, no dirán ustedes menos que aquí están los escogidos. Mira que hilera de motos y de
Adiós lugar de Balouta, de espaldas te voy mirando, ventanas y corredor, todo queda relumbrando. Adiós lugar de Balouta, de espaldas te voy mirando. ¿Y lo del neno? Eso é Coruño. O de neno é Coruño total. O sea, que o Coruño existe. O Coruño existe. Home, non vai existir. A ver aí, reivindicamos o Coruño, home, que eso... Fala de Coruño, Sergio. A ver. Que tocamos a pandereta cas bastas, que repinicamos cos dátiles, que movemos as pencas. Non sei. O sea, solo son vocablos en plan esta cousa e é isto, non? Dende as partes do corpo hasta as afiliacións, o que sei, a miña moza é miña já. O quel, na casa de... O quel, o que sei, os piños blancos que tes, o que sei. Hai moitas que falan juntas. Os escais que estás todos pechados porque antes te fuches de movida ou de rachí, entende? Son historietas así. A base o galego ou o castelán? Castelán. A ver, aquí castelán un pouco fico, sí, galego e incluso inglés. Incluso inglés. Incluso Uy, inglés inglés e incluso tamén. galego Sí, tamén, porque o de neno, un que fala castellán, o sea, está falando castellán totalmente, pero di, pero que me dices, neno? O sea, meten palabras por aí, o sea, que está moi mezclado, O importante da comunicación é entender. Eu vou a ver se me poño aí naquel recuncho dali. E se quere vir, que veña. E se non quere vir, que non veña. Nos para o mar está perfecto, porque non hai nada de olas. Tamén como vos non hai vento. Mira que é sufrido ti tamén, Escolliches un deporte moi sufrido. Non, pero o da chova é así, aquí en Galiza non che queda outra. Se non adestras os días que chove, non adestras nunca. Eso tamén é verdad, falaches ben. Non sei que peixe coller, que non vexo a cor do mar así... Non vexo a cor do mar moi apropiada, Vamos a meter o amarelo. Por lo menos para que a vexan ben. Se vos salides cachalana para un lado, eu tiro para outro, porque senón xa sei o que vai a pasar. E que vai pasar? Asustades todo, entendes? Vades por aí remando e tal, e asustades todo. Non hai Dios que pide nada. Igual non siguen, eso nunca... Sí, igual vos siguen. O lle dades co remo, que non sería a primeira vez. Que lle dades aos peixes co remo. Aí vai, estamos listos para a batalla. Aquelo é Perillo, é a área do Burgo, hasta aquí detrás que non se ve. Esa é a praia da Santa Cristina. E aquelo todo por ali está Basteagueiro, Santa Cruz, é toda a bahía desta zona. E logo, naquela dirección, está o dique da Coruña. Cando hai moito mar non podemos sair porque as ondas son moi grandes. É un pouco perigoso. Eu estudio informática aquí na Universidade da Coruña e logo paso entre a facultade e o clube, paso a miña vida prácticamente. Bo remeiro, pois hai que ter moita resistencia e moita forza. É difícil de conseguir. Moito que se di que é un deporte de estar moi cachas, é un deporte máis ben de aguantar toda a regata. Unha regata dura sobre 20 minutos, e non pode estar 20 minutos tirando forte ao máximo. Cantas na ducha, no bater, hai que ir concentrado en tirar e pouco máis, porque non podes perder o aire, non podes cantar. Anxo participa co equipo na Liga Galega de Traíñas, que comezará en xuño, así que hai que ir poñéndose forte. Pero se no batel Anxo descarga a adrenalina do día a día e dos exames a poucos metros, pero dende a beira e ben abrigadiño, está Sergio intentando pescar algo. Ten que lanzar con cuidado, que o mar é de todos, e non vai a ser que pesque a Anxo e a todo o batel. En fin, que nesta majúa cada peixe move a aleta como quere. Mira que non é grande o mar para vir espantar o peixe. Que me aporta a miña pesca? Aforrarse psicología, aforrar moito en estrés. Cando veño de traballar, aproveito a última hora da tarde para vir aquí a esta maravillosa praia de Oza, localizar onde haxa unha majúa de peixe peón ou de xardiñas pequenas, e as lubinas andan atrás delas. Entón eu uso un peixe rapala, un peixe pequeniño, que se lle pareza ao que anda ese día rolando no mar, e se hai unha lubina despistada, pois botalle a boca e aporta má alegría. Aí vai. Tracto. E no medio da ría, o frotario con pardo cantare, o ventiño que viña de lonxe, íalle a ventana petare, íalle a ventana petare, ai la lelo, ai la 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 la. E epa, e a ver se ven agora con este son. O punto que une a majúa é que todos os homes somos bailadores e a todos nos gusta a música tradicional e tal.
pero despois eu penso que cada un é un peixe. Sí, cada... O sea, realmente unha majúa real serían que todos foran o mismo peixe. Claro, o mismo pero eso aquí... Ti que peixe eres? A min gústame, non sei o que dirán os demais, pero a min gustaríame ser reo. Reo. Reo, porque o reo anda moito no río e tamén baixo ao mar, anda así daqui para ali, daqui para ali, pero... Sube e baixa. Non se acaba de... O sea, non se acaba, me implico totalmente, pero... O mar ainda estou capando. Bueno. Este está moi claro, se non o días dixo cho eu. Que mal, Din de mí que son unha faneca brava. Unha faneca brava? Dixo a verdade, falou bien aí, Rafa. Pero cando picas, picas Din de ben. mí, sí. Eu teño boa lengua, sí. Como me pises, pico. Sí. Parezo cortado. A caíña de boca ten. Pero teño cara de voz, sí, aí engaño. Sí, de tranquilocha, sí. Pero sí, é certo. Son unha faneca brava. E ti, Anxo? Home, sei que dicilo... Eu identifícome con a parrocha. Con a parrocha. Humildade, sardiña, vai ben. Comen todos. Vai ben. A ver, o que liga máis? A parrocha. Eu diría que a parrocha. No, aquí todos ligamos. Se lo come todo. ¡Ey, barra pata, Peña! ¡Viva San Vicente! Oh, que me axuda a cantar, ella é de dar chocolate, oh, que non me axudaré un solima que o mate. Ai, la, la, ai, la, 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 ai, la, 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 ai, la, la, la. Y ahora te va la mía y la de mi camarada, y ahora que va la mía, la tuya no vale nada. Ay, la, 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 ay, la, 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 ay, la, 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 ay, la, la, la. ¡Ven, rumbo ya! Bonitiña, manda a traballar o home nesta terra bonitiña que non traballa non come. Ai, ole, ai, la, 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 ai, ole, ai, la, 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 la. Unha voltiña por dentro e outra por o de alrededor, así fallo que ven baila e así fallo bailadores. Ai, ole, ai, la, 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 ai, ole, ai, la, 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 la. ¡Viva Repichata de Galicia! ¡Viva! Baila si quieres bailar, borricallo da basura. Baila si quieres bailar, non andes facendo burla. Ai, ole, ai, la, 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 ai, ole, ai, la, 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 la. Veña, Lumia. Las estrellas por el cielo, el sol por la carretera, mi corazón por el tuyo suspira la noche entera. Ay, ole, ay, la, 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 ay, ole, ay, la, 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 la. ¡Viva Repichón! Espera que están as bouba aí. A ver, aquí neste grupo dos móviles, a ver que música ten. aquí... Vamos a comprobar que música ten o... A ver. Espera que isto ten moito... Ai, larelo, ai, laralo. Sí. Isto é preciosísimo. Mira, a moza chamando. Anda. Hola, amor, divinidade terrestre, como é? Nada, mira que agora non podemos falar, pero a banda quedamos mal, Xa te chamo eu despois. Xa está. A moza non lle podo colgar, A outra da igual, pero a moza se chama, hai que coller punto. Este que é un home dunha muller soa. Sí.